hoxe teñen nas súas mans a oportunidade de facer ver non só o empresariado, mas a todos os galegos e galegas, aos nosos fillos e fillas, que temos unha lingua extensa e útil, con unha dignísima historia de séculos e un inmenso futuro por diante, como que ten este país. Moitas grazas. Todos os argumentos, todas as razóns aconsellan a toma en consideración desta iniciativa. Nos, desde logo, pensamos que hai que rachar co illamento e descoñecemento que temos nas nosas relacións con Portugal e co resto de países da lusofonía. Reclamamos desde aquí que se permita a ISTLP seguir adiante. Teñan vostedes a valentía e a vontade política de facelo. Imos a apoiar dentro do Grupo Parlamentario Socialista, como a nosa opinión non pode ser de outro xeito, esta iniciativa, que imos traballar seriamente nela para que teña un raudo resultado e que, dende logo, se pronto se fa lei, estaremos tamén en riba, como decía antes, para que detrás da lei veña o decreto e detrás do decreto as actuacións que fagan real isto que hoxe entra pola porta do Parlamento de Galiza. Moitas grazas. Creo que hoxe o Parlamento está ante o feito histórico con esta iniciativa, coa súa toma en consideración, como é o de tapar unha fenda histórica que se prolongaba no tempo. Iniciativa Legislativa Popular Valentín Paz Andrade para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía. Votamos. Presentes na Cámara 74, votos afirmativos 74, queda aprobada esta Iniciativa Legislativa Popular por unanimidade. E votamos, por último... Ad passar, e esta vontade agora já passou. Demostra que, bom, que o Partido Popular é moi inteligente, moi hábil e que non vai afectar en absoluto a prácticamente casi nada. E fica claro, non, que o portugués, pois, non é un idioma alleio, non, a Galiza. Nos valorizamos positivamente iso, mas tamén sabemos que iso ten moi pouco percorrido. E se hai 3 anos nos dirían, mes posible que no, bueno, se hai 3 anos se cada sim, se hai 5 anos nos dixen, mes posible que no Parlamento Galego estese a falar disto, pois se callar non o viemos posible. Non sei quantos anos vai demorar, mas é totalmente inevitable, porque é o normal para o galego. Queríamos te preguntar en relación aos pasos a seguir a partir de agora, non? Sobre todo en relación á introdución do portugués no ensino, se iso se chegase a traducir en leis, en decretos ou o que sexa, non? Entón, damosche 3 opcións. Que opción destas preferirías? Introducir o portugués como segunda lingua obrigatoria no ensino. 2. Dar unidades didácticas de lingua e cultura portuguesa nas aulas de galego e coñecimento do medio, respectivamente. E 3. Simplemente sustituir as aulas de galego por aulas de galego-portugués. Bueno, eu creo que, en todo caso, a segunda das opcións, pero sí que misturada con as unidades didácticas e todo o que ten que ver, non, con a explosión e a formación cultural e pedagóxica do que é a lusofonía e mesmo ese país que hoxe é outro pobo, non, que se chama Portugal. Por lo tanto, as dúas, a segunda e a terceira, creo que é a máis axeitada. Antes de eso, creo que o que hai que facer é levar a cabo a propia ILP. O xeito de materializarlo, pois, eso compete aos poderes públicos, pero ten que estar moi fiscalizado polos promotores desa iniciativa e polo resto da cidadanía. Ten que ser unha lingua de ensino prioritario. Creemos que hai que tamén establecer pontes entre a asignatura de lingua galega e lingua portuguesa para, a través do coñecemento, do estudo da lingua galega, profundizar tamén o coñecemento da variante portuguesa e das outras variantes da lusofonía. E creemos tamén que é moi importante conceder unha importancia fundamental ao coñecemento do mundo lusófono na asignatura de coñecemento do medio. Por lo tanto, canto máis, efectivamente, mellor. O máis que avanzar deprisa, interesa avanzar ben. Se a mellor forma de avanzar é introducir pouco a pouco dentro das aulas de galego, elementos do galego, do portugués, para entendernos agora,
y la cultura portuguesa, tablas de vocabularios, fórmulas de ortográficas distintas, y que eso poco a poco haga falta y forme parte de nuestra cultura, parece una vía muy, muy acertada, ¿no? Saber que, bueno, que hoy puedo escribir miña de dos formas y que esa variable me vale también cuando estoy haciendo en portugués. No, son necesarias las dos primeras, que sería un error a tercera. O galego desde el século XVI convertiuse simplemente en una fala, deixou de ser una lengua escrita, y en cambio portugués evoluiu como lengua escrita, como fala y como idioma oficial. Pois entón o portugués ten que ser, dentro do tronco lingüístico galego-portugués, ten que ser o canon de referencia. Eu creo que o portugués hai que aprender nas clases de galego. Para mí, lógicamente, o camiño sería, e xa debeu ser así en outro tempo, que fixéramos unha norma ortográfica exactamente igual que a portuguesa. Pero creo que, dada a situación, o mellor é nas clases de galego que xa están, decir, é así na norma ortográfica portuguesa. Pero non, eu non creo que o camiño sexa tratar o portugués como a lingua estranxeira e, por tanto, como segunda lingua. Nós non somos Extremadura. En Extremadura teñen que aprender o que quere decir pé, ou perna, ou ollos, ou cabelo, ou peito. Eso, ningún galego ten que aprender nada disso. Por tanto, o que hai que aprender é cal a diferencia que hai neste momento entre a norma galega e a portuguesa, con tendencia para min a aceptar a norma que é común do galego-portugués no mundo inteiro. Negar que o galego e o portugués sean a mesma lingua é puro españolismo. Puro españolismo. Decir que o galego se fala no Bierzo, pero non en Braga, é unha cosa que non ten ningún sentido. Xa como estás dando? E entón que pasa? Que teño que dicir? Porque está claro que ti xa te expresado que teño que dicir. Está visto que ali onde se implanta o portugués medra a súa demanda e eso colabora ao resto dos procesos que se teñen que dar. Feito, hai moito profesorado nestes momentos que, por exemplo, ao terminar de ministrar nas aulas a parte da literatura medieval, pois introduce unhas unidades didácticas, pois se sabes ler a Pero da Ponte, sabes ler portugués estándar, non co cal, e aproveitar algo próximo. No, aquí pareceme que me estás obrigando a dicir unha cousa cando... Pois di outra diferente. Non, unidades didácticas nunca máis. O máis de se saber, obviamente, sería a terceira, non? O que pasa que... Entendo que se materialice unha ou outra vai, depende sempre dunha correlación de forzas, non? Neste caso non é favorável a esa terceira opción. Como máis viável, pareceme que a introdución do portugués como segunda lingua e, bueno, creo que ten unha potencialidade importante porque a mera convivencia e a mera existencia, non? Porque a día de hoxe podemos decir que académicamente non existe, esa convivencia, digamos que favorecería un proceso de fondo no que, digamos, a identificación que existe como tronco lingüístico entre galego e portugués fose collendo, digamos, máis músculo social e máis recoñecemento social, ¿no? Eu creo que sería positivo que se entendera que o galego é portugués, ou sí, o que pasa que creo que eso non quita para gardar peculiaridades ou matices de como falamos o portugués aquí, ¿no? Con o sotaque e todo iso, pero non penso que vaya, que sexa contraditorio. Para min, verdadeiramente, do meu punto de vista, o que habería que tender sería como un sistema de prazos, pois a un período pois, que se estudiaría, que pode ser 5, 10 ou 20 anos, a unha confluencia con o portugués. Acabo de chegar de Escocia, non quixen perder esta oportunidade. Gostaríame pedir que o propor que no futuro o Día das Letras Xaidegas se celebrase como unha festa do idioma galego en toda a súa extensión, ata Timor e Río Grande do Sur, e que se deixase de convertir en un fenómeno fúnebre para martirizar as clases estudantis. Se vas ao Brasil ou a Portugal, verás unha xente que ten case caso teu mesmo falar. Si vas ao Brasil ou a Portugal, verás, meu amigo, que grande fermoso é o noso falar. Verás, meu amigo, que grande fermoso é o noso falar. Verás, meu amigo, que grande fermoso é o noso falar.